27 de maio e a sentencia desestima a reclamación que interpuxo a concelleira. Fago vos un breve resumen. A sentencia estima a excepción de incompetencia de xurisdicción que plantexamos tanto Alberto como eu en representación do Concello. Desestima a demanda que se interpuxo tanto contra o alcalde como contra o Concello. Nos xa vimos no seu momento, foi a nosa apreciación que ao menos o alcalde non pintaba nada, non tiña nada que... Non había ningunha responsabilidade que dirimira en canto a él a título persoal, que en todo caso sería unha responsabilidade da institución, nos extrañou que se fora por ese camiño. Os feitos habían transcurrido o 20 de xullo do ano 24. Temos que facer unha consideración importante. Os feitos sucederon fora de toda a actividade do Concello, mediante conversacións, como relata a propia sentencia da que creo que ten descoñecemento, mediante conversacións de WhatsApp a altas horas da madrugada entre o concellal de Deportes e a concellala de Igualdade.